Ola María, boa tarde. En que consiste este proxecto e cales son os seus obxectivos? Vale, o proxecto de deseño de xardín, pois, en realidade consiste en 3 subproxectos, porque imos construir ou elaborar ou deseñar tres espacios. Un que xa empezou o ano pasado, que é o bosque comestible, onde temos frambuesas e arandos e aromáticas. Entón, seguimos estudiando e plantando ali, estudiando o crecemento e plantando novas cousas. O segundo é a horta escolar, que temos uns bancais feitos e agora a principios de abril pois, sementaremos plantas comestibles, acelga, millo, calabaza, así un pouco variado. E o terceiro é unha planificación dun arboretum. Un arboretum é unha especie de xardín botánico onde queremos plantar diferentes especies co obxectivo de logo poder estudialas e, bueno, e tamén co obxectivo de aumentar un pouco a biodiversidade. Entón fixemos un pequeno xardín de gimnospermas onde plantamos o teixo, o jingo e as cicas e, bueno, en este espacio de aquí imos plantar frondosas e coníferas. Cantas fases tería este proxecto? Pois, a ver, algunhas xa as fixemos, que foi o deseño do plano, de onde iban a ir cada especie. Outra fase foi o estudio do solo, que tamén fixemos no laboratorio. Unha terceira fase que estuvemos estes días, que é a de plantar, e poderíamos falar dunha cuarta fase, que é o estudio da evolución desas plantas, as que canto medran, ou se morre algunha, se o lugar plantado foi axeitado, e, bueno, podemos decir que tería todas as fases que quixéramos, pero, bueno. Moitas gracias. A vos. Vale, que fixestes hoxe? Hoxe plantamos 3 árboles, 2 cicas e máis un teixo. Como foi o procedimento? Primeiro collemos un sacho, fomos a char ali para facer o burato, e depois outro cun sacho axudounos a apartar as ervas e todo. Que tal? Depois quitamos o teixo da maseta, puxémolo no burato, tapámolo e botamos agua. No, espera. Que tal o pasastedes? Ben, pasámoslo ben, como sempre.